Boas noites. O vindeiro día 18, os traballadores do sector da limpeza comezarán unha folga indefinida. Chegouse a este punto despois de que a Asociación Estatal de Empresas do sector non asumira a proposta do mediador, unha proposta que si aceptou polo contrario a patronal lucense. Firmamos deixar sin efecto a suspensión da folga e iniciar a mesma o martes día 18 de abril. As razóns que motivan isto, pois é, en primeiro lugar, que nesa mediación se intentou un acercamento por todas as partes, o mediador fixo un intento de que poidéramos acadar un acordo e a sorpresa foi que, se ben é certo que a parte social, quero dicir, o sector reunido en asamblea decidiu só por maioría con un 78% con un 78% apoiar e, por tanto, asumir esa proposta, nos chama a atención que chegamos á mesa e é a patronal, e temos que explicar solo ASPEL, as empresas de limpeza a nivel estatal, as grandes multinacionais, as que bloquean a posibilidade dun acordo. Diante desta situación, obviamente, vamos a empezar a folga para opoñernos á pobreza deste sector, para loitar pola desigualdade e tamén pola precariedade. En todo caso, tamén é certo que se tomou unha decisión na Asamblea de Traballadoras por unanimidade que de iniciarse a folga o día 18, que así está acordado, estarían retiradas da mesa todas as propostas que os sindicatos puxemos á hora da negociación e tamén á hora da mediación. A reivindicación no inicio da folga é só unha, que é conquerir a equiparación do convenio de Lugo ao convenio de Ourense. A 2 anos temos que conquerir estar equiparados aos salarios de Ourense. Dito isto, só vou a decir que creo que é importante resaltar que na mesa e na acta de acordo así consta ademais, firmado por todas as partes, que a Asociación Provincial de Limpeza de Lugo si aceptou a derradeira proposta do mediador e, por tanto, só foi ASPEL a que se negou a firmar un acordo. A folga a vamos a iniciar, obviamente, en todo o sector, se vai a parar o día 18 a limpeza en toda a provincia e en todo o sector, pero tamén é verdad que a partires do terceiro ou cuarto día imos ir tomando decisións e imos a facer o posible para facer pagar a maior parte da folga aquelas empresas que bloquearon un posible acordo do convenio en Lugo. Por tanto, as empresas de ASPEL que prestan servicios na provincia de Lugo. Despois de reducir a velocidade máxima permitida na Ronda da Muralla, agora o goberno local podería estar estudando a posibilidade de apagar algúns semáforos para dar unha maior fluidez ao tráfico. O Bloque Nacionalista Galego sigue propoñendo que se retiren os semáforos da Ronda da Muralla, alo menos durante un tempo, para ver o seu funcionamento e se esta medida daría maior fluidez ao tráfico. Os nacionalistas propoñen isto agora que a velocidade máxima permitida na Ronda é de 30 km por hora e, polo tanto, o tráfico está máis calmado. Nesta liña, segundo informa hoxe El Progreso, o goberno local confirmou que esta é unha das propostas que se estudará no marco dun modelo global de accesibilidade. Xa pasou máis dun mes dende que a velocidade máxima permitida na Ronda se rebaixara dos 50 aos 30 km por hora e o comportamento do tráfico na vía xa cambiou. Os condutores van máis despacio e incluso se reduciu o número de vehículos porque son moitos os que evitan a Ronda. Por iso, tamén incluso moitos condutores ven agora innecesarios algúns semáforos e creen que eliminalos daría maior fluidez ao tráfico, algo que tamén pensan dende o BNG. Ademais, o seu voceiro municipal, Rubén Arroxo, cree que é un bo momento para implantar esta medida, xa que aínda está recente tamén a reducción da velocidade na vía. Ademais de eliminar os semáforos, dende o BNG propoñen que se creen rotondas provisionais nas interseccións de San Fernando e a Rúa Castelao. Subliñan que o custe sería mínimo, pois poderían sinalizarse con volardos para probar a súa eficacia e avanzar así cara a peonalización definitiva da Ronda.
A Fiscalía pide 15 anos de cárcere para un home acusado de maltratar e ameazar a súa muller e aos seus 7 fillos. Onte foi a vista oral e o acusado negou os feitos. A Fiscalía pide para un home 15 anos de cárcere por exercer unha violencia brutal contra a súa esposa e os seus 7 fillos. Segundo a acusación, os insultos, as ameazas de morte con coitelos e as agresións eran constantes. A vista oral celebrouse onte no xulgado e nela o acusado negou todos os feitos. O Ministerio Público, sen embargo, sostivo que dende o comezo da relación o acusado mantén unha actitude violenta e agresiva hacia a súa muller e fillos e que son frecuentes os insultos, as ameazas e as agresións físicas. Di que son xeralmente empurróns e labazadas, pero que en ocasións tamén golpeaba aos menores co cinto ou cun pau. En varias ocasións empurrou aos nenos e deulles labazadas, chegou incluso a golpear a cabeza dos menores contra outros obxetos e a tiralos contra o chan, causándoles fracturas. Os insultos e ameazas de morte á súa muller tamén eran frecuentes incluso en presencia dos fillos que en moitas ocasións fixeron fronte a seu pai para evitar que seguira agredindo á súa nai. O acusado estivo en prisión provisional e ten unha orde de alonxamento da muller e dos fillos dende abril de 2015. Por todo isto, a Fiscalía considera o culpable de 10 delitos de maltrato e ameazas e pide para el 15 anos de cárcere. Arredor de 2.000 persoas padecen Parkinson en Lugo, a segunda patoloxía neurodexenerativa con maior prevalencia. Aínda así, é unha doenza moi descoñecida e por iso, hoxe, no Día Mundial do Parkinson, se puxo en marcha a campaña Empeñados polo Parkinson. Con motivo do Día Mundial do Parkinson, a Asociación Lucense desta doenza colocou 2 mesas informativas na cidade, unha fronte ao edificio da Xunta e outra fronte ao consistorio. O obxectivo final era informar e dar a coñecer esta enfermidade aos que se achegaran. O Parkinson é unha enfermidade neurodexenerativa, crónica e invalidante que afecta o sistema nervioso central. Estímase que máis de 2.000 familias conviven co Parkinson en Lugo. A pesares de ser a segunda patoloxía neurodexenerativa en prevalencia, é unha doenza descoñecida e a posta en marcha de proxectos de investigación é moi complicada. Afecta a máis de 160.000 persoas en España, 2.000 en Lugo, das que menos do 15% son socias de algunha asociación. Co obxectivo de implicar a sociedade, de dar a coñecer a enfermidade e de loitar por unha maior investigación, a Asociación de Parkinson de Lugo, xunto con outras asociacións, lanza á rúa a campaña Empeñados polo Parkinson. A investigación é un papel que desempeñamos todos. A través da mesma, amósase unha situación ficticia na que os investigadores e investigadoras se empeñan literalmente por encontrar unha cura, resaltando a necesidade de conseguir máis apoio para os procesos de investigación. No marco desta campaña, organizouse un fotocall no que os viandantes podían facerse unha fotografía e compartila nas redes sociais para xerar así impactos en internet e amosar o apoio á investigación. Isto foi todo polo de agora, pero voltamos nuns minutos con toda a información deportiva, así que non se a perdan. Boas noites. A Gran Muralla, unha das 7 maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Ou si que vos tomades as cousas con calma, máis de 2000 anos, mi madriña. Os xogadores do Club Deportivo Lugo fan un balance positivo de colleitar a semana pasada un punto fronte ao Cádiz, pero xa teñen na mente o seguinte rival, o Oviedo.
Sabíamos que era un partido difícil, ante un rival y un estadio difícil, y creo que el equipo jugó bien, sabíamos a quién nos enfrentábamos, cómo jugaban, y bueno, la mala pata fue tanto el gol encajado a balón parado, como ya dice, lo de con un jugador más no haber podido sacar los 3 puntos. El equipo ya sabemos que está ahora mismo en una dinámica buena, que veníamos de ganar, que ahora sabíamos que era un partido difícil, y el haber cogido un punto ante un rival importante que seguramente tenga todas las papeletas de jugar playoff, pues creo que al final hay que sacar un balance positivo de eso, y es que sumamos un punto y ahora pues con más fuerza para el partido de esta semana. Los últimos partidos son todos los rivales difíciles. También es verdad que el Oviedo viene una racha muy buena, tiene muy buenos jugadores y van a venir a darlo todo, porque saben que se juegan mucho, porque este final de temporada todos los equipos se juegan mucho. Y bueno, nosotros tenemos que jugar como sabemos, y si estamos bien, yo creo que se puede hacer un buen partido y, como no, pues ganar y sacar los 3 puntos. Que en casa estamos sacando ahora buenos resultados, los equipos aquí le cuesta jugar al fútbol, y bueno, también es verdad que nosotros mayormente siempre tenemos la posesión del balón, y eso hace que a los equipos les dificulte jugar aquí y sacar puntos. Esperemos que la iniciativa de esta semana la llevemos nosotros y podamos ganar el partido. Analizaremos durante la semana al Oviedo y veremos sus puntos débiles y en donde podremos nosotros hacerle más daño, pero nuestra idea es tener el control del partido y madurando el partido poco a poco y poder hacerle daño para poder ganar el partido. Es un gran equipo, tiene muy buenos jugadores arriba, va a ser un partido muy difícil. Creo que tenemos que conceder poco, que es la línea que estamos llevando ahora, de conceder poco. Creo que es lo más importante y es lo que nos transmite el míster: equivocarnos lo menos posible, conceder lo menos posible y aprovechar las que tengamos, tanto si son muchas como si son pocas, que es lo que te hace marcar la diferencia entre estar arriba o estar abajo. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso en galiciae.com. Que teñan moi boa noite de mañá. A Gran Muralla, unha das 7 maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.